Novo ano académico e novos retos por diante. A Escola de Imaxes onde Lugo abriu oficialmente o curso da man do director de cine Alejandro Marzoa. El contacto con con los alumnos sempre me resulta moi interesante porque es que hace bien poco estaba yo en su lugar, ¿no? Mis inicios tamén son en fueron en unha escola de de e sonido. Eh despois amplié en unha escola de cine. Y, ...y fue donde me encaminé, donde encaminé mi carrera hacia la ficción... ...que es lo que me gusta hacer y donde me siento cómodo, ¿no? Cuaso a Ópera Prima somos siente honrada... marzoa a Cadou Osmestre Mateo de guión y dirección. Tuve la fortuna de, de, de entrar en una escuela de cine en, en Las CAC en, en Barcelona... ...hace ya unos eh, casi 15 años... Eh, ...y casi 15 años que, que me instalé también y que vivo en, en Barcelona y tuve la fortuna esto como digo de, de, de encaminar mi carrera pero gracias a, a, a esa lección de, de, de cursar eh, estudios de, de, de imagen y sonido o de, o de cine Un referente para os futuros profesionais os que a abre novas canles no ido audiovisual. Entramos de cheo no mundo dos videoxogos, este ano entraremos de, de non sei se vamos a abrir esa, ese camiño hacia animación en 3D, en definitiva, non nos quedamos atrás, e, por tanto, eu creo que ese punto de innovación que ten a escola é algo moi positivo. As prácticas seguen a ser un dos acicates da formación dos alumnos. A rodaxe da serie de televisión Hotel Almirante xa está en marcha. Unha serie baseada, como sabedes, no, no libro de Marta Rivera de la Cruz, eh, que vai levar adiante formato producioso, e donde tamén vai estar presente a Escola de Imaginación. Anos antes, Alejandro, eh, pois colaboramos tamén con outras películas. Todos os Santos, recordades a, a película de, de Ángel de la Cruz e outros, e outros curtametraxes como A triste soledade dun violinista ou o Deil de, de, de Iván Patiño. O cineasta e tamén profesor na Escola de Cine de Cataluña completou o seu paso pola eis de Lugo cunha masterclass sobre o que mellor sabe facer, dar vida á ficción.